importante que o feminismo avance non únicamente nos eidos habituais, senón tamén nos eidos que se están marcando por parte desta cátedra. Non teño moito máis que decir que agradecerle a Carmela Silva o seu posicionamento, a súa axuda e tamén a súa guía, e tamén agradecer a Águeda Unidade de Igualdade o seu traballo durante todo este tempo dentro da cátedra de feminismos, que eu creo que pode marcar un antes e un despois na loita dentro da universidade para o avance no tema da igualdade, non? Que para nós, como sabedes, xa é un dos temas prioritarios marcado no noso plan estratégico recentemente aprobado. É unha cuestión que creo que vai a marcar o futuro de Vir na Universidade de Vigo. Así que, sen máis, dou a palabra a presidenta da Deputación, Carmela Silva, cando queiras, Carmela. Carmela, estás muteada. Agora sí. Vale. Bo día. Bueno, decía, bo día a todas, bo día ao reitor. Decía que eu creo que hoxe iniciamos un proxecto moi relevante, moi importante, o Comité de Sabias. A verdade é que temos que estar vos moi agradecidas a todas vos que quisechedes formar parte deste proxecto. Claro, ver os vosos nomes, os vosos currículos, fala do mellor da intelixencia en Galicia, e ademais hai mulleres que aportan moito a todo o que ten que ver co coñecemento, pero ademais tamén mulleres que teñen unha mirada feminista e un longo haber de loita polos dereitos das mulleres. Este comité de sabias que explicará Águeda, que non vou a facer eu, que lle corresponde a ela, ten moitos obxectivos que teñen que ver, dende logo, con referenciar a mulleres que tanto aportan ao conxunto da sociedade, tamén visibilizar a necesidade de que as mulleres teñamos unha participación activa na sociedade digital que se haia de o presente e que, dende logo, cada día vai a xogar máis papel no futuro, pero tamén a importancia de que esa sociedade digital na que estamos xa plenamente activas e activos, teña unha mirada diferente, non? A mirada que podemos aportar ás mulleres para que esa sociedade digital non volte a caer nos mesmos erros que caeu a analóxica, dende logo a que ten que ver co papel que as mulleres temos que xogar, que ten que ser o de a metade, porque somos a metade do mundo. Pero tamén outra mirada sobre a tecnoloxía e sobre a digitalización, que non teña esos sesgos do sistema patriarcal, que non soamente afecta a posición das mulleres, e que, dende logo, é así, sino tamén a como se mira, non? O desenvolvemento do mundo, do planeta e da economía. Crear redes de mulleres sabias que podan aportar todo o coñecemento que teñen adquirido ao ben común. Creo que son obxectivos moi ambiciosos, pero donde todas vos levades moito tempo participando. E logo tamén algo que me parece que é de un enorme valor tamén emocional e afectivo, non? Que é recuperar esa rica xeanoloxía feminista galega, non?
todas esas mulleres das que sodes herdeiras que tanto aportaron e que tamén creaban redes de mulleres, non, para ser capaces de ocupar a posición que lles correspondía. E isto o plantexo dende as maiores das humildades, pero tamén dos orgullos, non? Hai moitos nomes de mulleres galegas ligadas ao coñecemento, ligadas ao saber, que en diferentes etapas históricas, moi particularmente finais do 19, principios do 20, creaban aquelas redes de mulleres, tertulias, e participando activamente, non, na creación de a visibilización de todo o que aportaban. Así que eu creo que este comité de sabias é unha moi boa noticia para o conxunto da sociedade e que ademais pois imos poder partillar, imos poder colaborar, imos poder crear, imos poder poñer en común moitas ideas que se teñen que convertir en propostas coa ambición de cambiar o entorno socioeconómico onde vivimos. Así que, para como presidenta da Deputación de Pontevedra, sinto que hoxe é un día moi especial e lle quero dar moitísimas gracias á Universidade de Vigo por esta aposta da Cátedra Feminista 4.0, por todas as iniciativas que se están poñendo en marcha, a Águeda, como a muller que xunto a outras mulleres da universidade co apoio do reitorado está poñendo no centro de actividade universitaria todo o que ten que ver coas reclamacións da metade de a poboación, así que incorporamos a estas increíbles voces de mulleres a esta Cátedra de Feminismo 4.0. De corazón, moitísimas gracias a todas, porque sodes unha gran referencia, sodes voces imprescindibles para transformar que o de que estamos falando. Así que, nada, desexando escoitarvos a todas vos. Bueno, muchísimas gracias, Carmela Silva, presidenta de Diputación, muchísimas gracias, rector Emanuel Reigosa. También muchísimas gracias a las 14 sabias que aceptaron con altruismo y generosidad de participar en este comité de sabias que hoy pues, inaugúrase o fúndase. Que dende a Cátedra Feminismos 4.0 pois precisamos porque precisamos os vosos saberes, experiencias, coñecementos, achegas para seguir crecendo polo bo camiño, non? Creemos que este pode ser unha forma de seguir avanzando aí. Seguramente teremos que ampliar o comité a máis sabias, teremos que introducir máis temáticas porque en este contexto pandémico o mundo digital está collendo unha presenza extraordinaria e unha en as nosas vidas. Bueno, por todo elo, pois moitísimas grazas. Vou pasar agora a presentar a todas as 14 sabias que temos aquí dunha forma breve e despois xa daremos paso a darlles a palabra a cada unha delas. Empezo por a profesora Mari Lires, profesora de Didáctica das Ciencias Experimentais, pioneira e experta en estudos de ciencia, tecnoloxía e xénero, que estuvo no primeiro workshop da cátedra. Codiruxiu o grupo de investigación CIES e foi vicepresidenta do Seminario Interdisciplinado de Estudos de Xénero da Universidade. En 2017 foi galardonada co Premio Biguala desta universidade polo seu compromiso coa igualdade de xénero. Benvida, Mari. Edita de Lorenzo foi a primeira muller en Galicia ao fronte da Escola de Enxeñería de Telecomunicacións da Universidade de Vigo, que dirixiu entre 2009 e 2015. E liderou a investigación sobre a aplicación de técnicas de radar de superficie ao problema da detección de cancro de mama. Benvida, Edita, que eu sí creo que non pode estar. Encina Calvo Iglesias, profesora de Física da Universidade de Santiago de Compostela, realizou a guía docente con perspectiva de xénero de físicas de referencia nacional
Recibiu o segundo premio a introdución da perspectiva de xénero na docencia por unha experiencia de innovación educativa na que se divulgaron referentes femeninos no ámbito científico e tecnolóxico. E, ademais, está a participar como docente no noso itinerario, que é un lujo. Benvida, Encina. Bueno, Coral del Río é catedrática de Economía Aplicada, especializada en economía feminista. As súas investigacións céntrase no estudo das desigualdades económicas causadas polo xénero no mercado laboral. Foi a primeira directora de Área de Igualdade da Universidade de Vigo. É dicir, que en o 2006 recibiu o Premio de Igualdade Ernestina Otero Sestelo do Concello de Vigo. Bueno, tamén participou no workshop do pasado ano da cátedra e, bueno, é das referentes que temos na Universidade de Vigo en feminismo. Grazas e benvida, Coral. Ana Jesús López Díaz é doutora de Ciencias Físicas, forma parte do Laboratorio de Aplicación Industriais do Láser, preside a Asociación de Mulleres Investigadoras e Tecnólogas en Galicia e foi durante 8 anos a directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Coruña. Recibiu o premio da Real Sociedade Española de Física na modalidade Materiais Didácticos de Física e, bueno, é unha amiga e compañeira de fatigas. Benvida, Ana. Bueno, Marta Macho Stadler é matemática e divulgadora científica, traballa como profesora de Xeometría e Topoloxía da Universidade de Euskadi e é directora do Espacio Digital Mulleres con Ciencia da Cátedra de Cultura Científica, unha iniciativa pola que recibiu varios premios. Entre eles o premio Emacunde de Igualdade 2016 e despois ten a iniciativa de divulgación científica que todas coñecemos, Mujeres con Ciencia, que alimenta as nosas redes e con ela aprendemos moitísimo. E Marta sei que ten corazón de galega, así que moi benvida, Marta. Daune de Vir é deseñadora de futuros certificada polo Institute for the Future, está titulada en Inteligencia Artificial pola Universidade de Oxford, actualmente traballa como desenvolvedora de negocios de proxectos transmedia para unha empresa de videoxogos, ao tempo que prepara a súa tese de Inteligencia Artificial para o Máster de Xestión Tecnolóxica da Open University. Ela naceu en Ancares, non? Bueno, benvida, Daune. María José Malmierca é responsable da área de e-learning e colaboración do Centro de Supercomputación de Galicia dende o ano 99. Está involucrada dende 2012 en varias iniciativas que promoven a presencia das mulleres nas TIC. Benvida, María José. Bueno, Purificación Mayobre, que creo que finalmente non tuvo problemas técnicos, pero bueno, é unha docente da nosa universidade, experta feminista en filosofía, é un referente na historia da Universidade de Vigo, que introduzo a perspectiva de xénero na docencia e despois tamén dirixiu durante moitos anos o máster de estudos en xénero que tiña a Universidade de Vigo. Bueno, Puri, é un placer e un honor que participes neste Comité de Sabias. Benvida. Soledad Torres Guijarro, doutora en Enxeñería de Telecomunicación, especializada en tratamentos digitais de sinais. Actualmente actúa como enlace de igualdade entre a Escola de Enxeñería de Telecomunicacións e a Oficina de Igualdade da Universidade de Vigo. E tamén é outra aliada, un referente feminista na nosa universidade. Un apoio grandísimo para a Unidade de Igualdade en todo o que facemos. Benvida, Soledad. Por último, Susana Martín Conde, que me falta máis, directora do Laboratorio de Neurociencia integrada na Universidade do Estado de Nova York, recibiu varios premios internacionales por os seus estudos con pacientes de Parkinson e o premio a 100 españois tamén. Benvida, Susana. Amparo Alonso Betanzos é catedrática de Inteligencia Artificial e membra do Consello Asesor do Goberno neste ámbito, é a presidenta da Asociación Española para Inteligencia Artificial, ademais de profesora da Universidade de Coruña, é coordinadora do Grupo de Investigación Lidia, e en 2020 recibiu o premio María Josefa Wonenburger Planels. Bueno, tamén é unha aliada que estuvo no primeiro workshop que fixemos na cátedra e que sempre tamén está sempre a disposición de nós e vai participar tamén no noso itinerario de formación en xénero. Moitas gracias, Amparo.
Amparo, ademais, é un referente para moitas mozas, en concreto para a seguinte sabia, que non pode acompañarnos hoxe, que é Luz Castro Pena, que foi a súa alumna e que hoxe é doutora en informática, creadora do primeiro videoxogo en galego, profesora e asesora nos ámbitos da creación digital e os videoxogos, e posuidora do premio Ada Byron do Colexio Profesional de Enxeñería Informática de Galicia. Bueno, non está Luz, pero ativemos tamén o workshop pasado. Benvida, Luz. Por último, Ana Vila Concejo é socia fundadora e presidenta da Asociación Internacional Women in Coastal Geoscience and Engineering, é profesora da Escola de Xeociencias da Universidade de Sydney, onde reside e onde a diferencia horaria lle impide acompañarnos hoxe. Bueno, dende a Cátedra de Feminismos 4.0 de Pou Vigo, damos a benvida a todas e poñemos a vosa disposición para empurrar este barco cara a igualdade, manobrando na dirección que nos indiquedes. A continuación, sei que resulta un pouco tedioso, pero vou ser así rápida, vou ler a lectura do ata agora declaración fundacional deste comité, que quizáis sufra algunha pequena modificación, pero que foi produto do traballo conxunto de todas as sabias. Paso a leelo, non? O Comité de Sabias da Cátedra de Feminismos da Universidade de Vigo nace para dar resposta a dúas cuestións urxentes. A primeira, identificar cales son os retos da sociedade digital para que as mulleres accedan a ela en condicións dignas e igualitarias con vontade transformadora. A segunda, definir as accións que se deben impulsar para conseguir a igualdade real e efectiva de mulleres e homes no universo digital. Debemos reflexionar sobre as causas da exclusión. Como se configura o poder saber que lexitima os conceptos de tecnociencia e sociedade digital? Que temas, linguaxe, metáforas, metodoloxías, estilos ou fontes forman parte deses saberes e da súa difusión? Como se pode artellar e difundir unha conceptualización e simbolización alternativa da tecnociencia? É preciso desvelar e desactivar a pegada patriarcal presente en todas as institucións, en todas as disciplinas científicas e, obviamente, na propia sociedade digital. En definitiva, aquelo que o ciberfeminismo e o hacktivismo defiende como o hackear o patriarcado e amosar a súa asociación co capitalismo. As mulleres non podemos quedar atrás no futuro que se está construindo. Teñen que recoñecerse as nosas achegas, que son moitas, e incorporarnos en maior proporción. A creación de contidos digitais e o desenvolvemento de tecnoloxía. E revertir deste xeito os nesgos de xénero na intelixencia artificial, na robótica, no big data, nas startups, no eido tecnolóxico e científico. Temos que participar en pé de igualdade como creadoras, como usuarias e como beneficiarias de produtos e servizos digitais, para lograr unha representatividade equilibrada en todos os niveis da dirección, creación e desenvolvemento das tecnoloxías, a través dun liderado colaborativo e dunha participación real na toma de decisións estratégicas para a configuración da sociedade, na que a tecnoloxía xoga un papel fundamental. É un dereito democrático. É esencial a presenza das mulleres nos estudos STEM, a súa permanencia e promoción, a formación e sensibilización en perspectiva de xénero nas universidades e nos centros de investigación, a incorporación da dimensión de xénero no desenvolvemento e na transferencia da tecnoloxía e o recoñecemento das investigacións en xénero en todas as áreas do coñecemento. A sociedade digital non debe distorsionar nin desprazar as conexións da vida real. Ten que reflectir todos os avances conseguidos no terreo da igualdade. Ten que facer visible a interseccionalidade dos feminismos e a demostrar como a desigualdade nos afecta de maneira sumativa desde diferentes categorías que se cruzan, a raza, a etnia, o territorio, a formación, a posición económica e social. A sociedade no seu conxunto ten a obriga de facer do mundo tecnolóxico en xeral e das redes sociais e postos de traballo en empresas ligadas á tecnoloxía, en particular, espacios máis seguros para as mulleres, libres de estereotipos e das múltiples formas de violencia machista existente. O Comité de Sabias desenvolverá o seu traballo inspirándose na máxima da profesora Judy Wadman, experta en xénero e tecnoloxía, que afirma que se as mulleres non queren acceder a estes espazos, hai que cambialos para que queran ir.
Baseándonos nesta proposta transgresora e revolucionaria que opta por deixar de responsabilizar as mulleres e propón a asunción de responsabilidades como sociedade, trazaremos accións encamiñadas a lograr un futuro dixital en igualdade, bueno, dende a cátedra. Bueno, esta é a proposta borrador que presentamos aquí, que funciona a modo de folla de ruta e agora xa paso vos a voz a cada unha de vos. Empezamos, si te parece, Marilires, coas túas achegas. Hola, bo día a todo o mundo. Antes saudei, pero non estaba todo o mundo. En primeiro lugar, quero agradecer a Cátedra Feminismos 4.0 auspiciada pola Universidade de Vigo e pola Deputación de Pontevedra, sin que a orde signifique nada prioritario, aquí representada pola presidenta da Deputación, polo reitor e máis pola directora da Unidade de Igualdade. Eu vou ser moi breve, porque máis dispoñemos de moi pouquiño tempo, son moitas as cousas que hai que decir, pero agardo que teñamos tempo e se é verdade que, aínda que sexa en modo virtual de momento, poidamos imitar eses que despois, aínda que despois non se citen, ni se fale das Salonieres, nin de que a enciclopedia francesa naceu no salón de Madame de Pompadour e só se nos fale dos seus tumultuosos amores e non das súas achegas á ciencia moderna. Ben, voume centrar e rapidamente remato en dous aspectos que ademais aparecen no manifesto, que non son cousa menor. Un é o de desvelar a pegada patriarcal. Desvelar é o primeiro, porque se non desvelamos a pegada patriarcal presente en todas as institucións e en todas as disciplinas, dificilmente imos abordar esa tarefa que eu diría ciclópea, supoño que habería cíclopes femininas, inda que na mitoloxía non aparecen, pero digo que é unha tarefa ciclópea porque, claro, temos que desmontar o patriarcado que está asociado co capitalismo, isto que os ciberfeminismos chaman hackear o patriarcado. Non é tarefa menor. Unha segunda cuestión é, se as mulleres non queren acceder a determinados lugares, temos que cambiar os lugares, e non as mulleres. As mulleres xa temos cambiado moito, xa temos feito moitísimas achegas ao longo da historia. Que máis se nos vai pedir? Oiga, modifiquen vostedes a quen corresponda, a sociedade, as institucións, modifiquen vostedes esas institucións, modifiquen vostedes esas disciplinas, porque as mulleres unhas veces non queren e outras veces non poden. Ben, e outra cousinha é que é un dereito democrático e está moi ben intentar que as mulleres, ou conseguir que as mulleres accedan ao ámbito científico-tecnolóxico que agora estamos aquí falando dele. É un dereito democrático, pero se necesita tamén un afán transformador. Se pensamos que hai que acceder ao que hai con ese modelo masculino e androcéntrico, eso pode valer para algunha muller en particular, pero, desde logo, para o colectivo de mulleres iso non vai servir, xa se está demostrando, pero eso sería cuestión de outro debate. E, por último, e agora sí que xa remato, é necesario elaborar un plan específico. Non digo que non existan plans de igualdade, claro que existen, pero un plan específico con uns objetivos claros que se debe estender a toda a comunidade universitaria, o estilo de algunhas universidades anglosaxonas que xa levan anos experimentando, que se poida avaliar, que se poida, bueno, iba a decir medir, non me gusta moito a palabra medir, que eu creo que con avaliación a cousa queda ben, e aí temos que introducir un enfoque, creo eu, de colocar os cuidados no centro da vida. Colocar os cuidados no centro da vida, porque a pandemia puxo de manifesto, como se non os souberamos, pero puxo de manifesto que os cuidados son fundamentais, pero poucas veces se fala diso. Hai, sí, análises específicos desde o punto de vista feminista, pero convido-vos a que escoitedes as radios, as televisións, os medios de comunicación, e veredes como iso non aparece. En cuestións tan importantes como, por exemplo, a limpeza. Poden funcionar os centros sanitarios sin limpeza? Quen fala da limpeza que maioritariamente recae en mans de mulleres? Quen cuida dos nenos e das nenas cando as escolas están pechadas? Quen cuida das persoas maiores? Todo iso debemos incorporalo á nosa análise. E desculpas porque creo que me alonguei máis do que pretendía. Moitas grazas. Nada, bueno, moitas gracias, Marilires, e damos paso entonces a Edita de Lorenzo para que tamén faga a súa chega. Hola, bo día. En primeiro lugar, agradecer o convite por parte da cátedra e da Diputación da Universidade que, bueno, pues montaron isto. Decir que
o de sabias é moi grande para min. Eu, con ser aprendiza de moitas cousas, xa a veces me sinto abrumada. E por riba, se xa nos temos que comparar con esas mulleres que nomeades tan importantes de alguna época, eu trouxeme aquí a Rosalía, a ver se me axuda e me ilumina un poquillo desde esta esquina. Pero a verdade, con moita humildade, moita gana de aprender e de colaborar no que as que sí saben moitas cousas, se queres dirixir o barco, eu apuntaría en dúas cousas por resumir, seguro que saen moitas máis ben interesantes. E botando un pouco para o punto que coñece a formación, a docencia, a educación. É certo que ese mundo tecnolóxico non está feito para mulleres, posiblemente para moitos homens tampouco, e hai cousas que cambiar nese mundo para que elas accedan, pero tamén hai que saber que lles apetece a elas para acceder e por que elas non acceden. Hai moitos anos a tasa de analfabetismo das mulleres era maior que nos homens, e non era porque elas non superase o esterobolígrafo ou a plumilla ou pizarrín que había daquela época, non? Senón porque as circunstancias culturais pois se teña que ir a algún colexo que fora menos e a nena se facía as cousas da casa ou, e non ao revés, nunca, non? E cousas dese estilo. Entón, posiblemente estemos parando por algo parecido no tema digital, tecnolóxico, e tamén a tecnoloxía non é neutra. E eso temolo que saber, non as que estamos aquí, que creo que sabemos todas, por sufrimento, por padecemento ou por realidade, senón que teñen que saber as nenas, as nais, as aboas, as tías, pero tamén os pais, os tíos, os avós e os nenos. Porque se non sabemos todos, entón estamos en mans dunha maraña que nos envolve e non podemos facer nada. E a tecnoloxía non é neutral, a tecnoloxía está en mans de quen está, e aí falaste, Marilín xa empezou con o tema de capitalismo, co tema do poder, co tema de home blanco, rubio e ojos azules e guapo. Entón, que é o que está na tecnoloxía, que é o que está nas redes sociais, quen ten o poder, quen se mete aí, quen lle gusta surfear nesas ondas, e quen se afunde ou quen se non entra. Xa non molla un pé porque son non o terreo que consideran elas. Entón, eso ten que ser a todos os niveis. Non sei exactamente como, o sea, a estrategia para mí sería esa, a táctica non sei que alimos empregar, por eso confío na sabia, na sapiencia de todas as mulleres que estades aquí. E a axuda das institucións. É só un apuntiño. Isto ten que deixar de ser voluntario. Non o digo por nós. Me refiro como conxunto. Que as mulleres voluntariamente fagamos cousas. Que a quen queira voluntariamente, perdendo o seu tempo, ou deixando de investigar unhas ramas, investiguen outras tamén porque o fai voluntariamente, non pode ser. Ou non pode ser como marco. Pode ser como comezo, pero non como marco. O que gratis non se valora, non se aprecia e se queima un. Entón, bueno, que pase outra. Entón, hai cousas que hai que cambiar. A parte das leis, que tamén xa están moitas e xa nos axudan a todos e a todas a poder disfrutar da diversidade, ten que haber algo máis. Se non sigo. Grazas, grazas, grazas. Bueno, moitas grazas, Edita. Damos ya a palabra a Encina Calvo. Encina, cando queiras. Disculpade, pero teño que pasar a cara por problemas. Son agradecer a invitación a formar parte de sabias, que para mí un honor. Es contribuir y visibilizar a las mujeres, no he ido tóxico, pero las contribuciones, tanto en la media, en la Wikipedia, donde la brecha, tanto en el número de editores como en el número de biografías, na media, creo que non chega o 20%. E tamén creo que nesta tefa tens que apoiar tamén as amigas escritoras, estudando o libro no libro, un libro gigante, tamén o libro en a canosa, o lumo ao lado do que durmes. Estas contribucións, tamén por último, creo que deberían de estar os currículos escolares, como este proxecto magnífico que están levando desde AMIT, que colabora con Formatas. Muchas gracias por la invitación. Es un placer para mí.
Moitas grazas, Encina. Eso temos así dificultades co son, e iso que está dende a USC, que está aquí de veciña, pero bueno, moitas grazas, Encina, e damoslle a voz a Coral del Río. Bo día. Para min é unha honra participar neste comité con tan boa compaña, polo que agradezco sinceramente a invitación. Espero estar a altura, poder aportar o meu traballo para acadar unha maior e mellor presenza das mulleres no mundo STEM. A ser posible nun novo mundo STEM, como dicíamos, non? É patente que eu non son unha sabia, tan só unha académica, que eso sí, leva o feminismo e a universidade no corazón. Pero penso que se estou aquí, se estamos todas nós aquí, e tamén para honrar a todas as sabias que teñen sido excluídas, os saberes ignorados ao longo da historia, ¿no? Temos moito traballo por facer, polvos para todas. Gracias. Bueno, moitas grazas, Coral. Doulle a palabra a Soledad Torres. Sole, cando queras. Buenos días, muchas gracias por convidarme a este comité, donde me siento pequeñita, la verdad. Espero aportar alguna idea, trabajo e ilusión por un objetivo que me parece fundamental. El otro día nos contactaron por vía de Admit a quienes quisimos intervenir desde Euskaltel, que es propietaria de R ahora, ¿vale? Hablamos con una persona de Euskaltel y una persona de R, una estaba en el País Vasco, la otra estaba en Galicia. Personas de nuestra generación, más o menos, y que estaban horrorizadas porque no consiguen contratar a mujeres dentro de sus empresas. Porque se titulan muy pocas y las que se titulan pues no terminan, no consiguen contactarlas, no consiguen atraerlas, ¿no? Entonces es un problema angustioso. Yo es que lo vivo así un poco con angustia. Cada vez que empiezo un curso nuevo veo los datos de matrícula de la escuela de Teleco y Nespeluzno, porque esto va cada vez peor. Y la historia es, ¿qué es lo que hay que hacer para que vengan? ¿Qué es lo que tenemos que hacer para que vengan? Y ya no se trata de ir a los colegios y a los institutos a venderles las maravillas de las carreras STEM. Se trata de mirárnoslo nosotras. Mirar nuestros centros, mirar nuestras empresas y qué es lo que les estamos ofreciendo a las mujeres hoy en día como centros de enseñanza y como lugares de trabajo. Yo creo que hay que poner el foco ahí, hay que empezar a reinventarse y hacerse más agradables a las mujeres y probablemente de paso nos haremos más agradables a los hombres, que también está cayendo la matrícula masculina, ¿no? Hay que reinventarse y hay que, no sé, tenemos que inventar algo desde aquí. Bueno, gracias, Sole. Le doy la voz a Ana Jesús. Hola. Ben, en principio, bueno, en primeiro lugar, por suposto, agradecer a oportunidade que me dades de aportar a miña experiencia como científica, como docente, o meu compromiso como feminista para contribuir pois aos objetivos que se plantexan nesta cátedra. Tamén creo, ben, suscribo todo o que comentaron as que falaron antes de min, estou absolutamente de acordo en que aquí tamén veño a aprender moitísimo, que me sinto moi moi ben acompañada neste comité de sabias. Bueno, insisto, suscribo todas e cada unha das palabras que dixeron as miñas compañeiras anteriores. Pero bueno, por decir algo novo
que xa se comentou por outra parte, que estou moi contenta ademais de que, bueno, xa comentábamos antes, de que formamos parte deste grupo, pois varias socias de AMID, de AMID Galicia, de outras asociacións nas que participo. Isto, aparte de ser un orgullo para min como presidenta desta asociación, tamén me leva a, o sea, me dá pé para comentar a necesidade de que temos de sentirnos unidas e apoiadas, non? De establecer estos lugares de encontro, estas redes, que estou segura que esta iniciativa, esta cátedra Feminismos 4.0, que nos vai dar tamén esa oportunidade, non? Pero non só a nós, senón que, digamos, conseguir desde aquí tamén pois eso, ese apoio para todas as mulleres que investigan, pois o que traballan, que desenvolven produtos desta nova etapa, non, desta era digital, non, como queremos decir, pero era digital que abrangue a todos os ámbitos da nosa sociedade, non só como se establece tamén na declaración, digamos, de nos obxectivos da cátedra, tamén o ámbito digamos social, das humanidades, etcétera, porque todas hoxe en día estamos afectadas de xeito transversal por o mundo digital, non? Tamén por un tema que xurdiu agora en AMID, estuve pensando que, bueno, esta cátedra tamén ten que aproveitar, non? Indo a cousas concretas, que estamos, bueno, este Plan Nacional de Recuperación, Transformación e Resiliencia, que este que chaman España Puede, no que o goberno ten situado desde o principio, digamos, no centro da súa estrategia económica, pois a transición ecolóxica, pero tamén a transformación digital e a igualdade de xénero, entre outras. Entón, desde aquí, bueno, hai que sumarse a ese, aproveitar esta coyuntura como cátedra, e, bueno, creo que é tamén unha boa, un bo momento, é dicir, as mulleres estamos aquí, estáse falando transformación digital e igualdade de xénero, que nós estamos aquí, que tamén hai, ainda que, como dixo Soledad, hai cada vez menos alumnas, somos moitas as que estamos traballando nestes ámbitos, que non se esqueza. Outra cousa é que se nos visibilice. Entón, que hai que aproveitar estas coyunturas para impulsar tamén pois eso, a perspectiva de xénero en todo o que é este plan, por ir hacia máis curto plazo, non? Este plan España Puede, que non se olviden das españolas, non? Que estamos aquí e que podemos participar. Bueno, finalmente, xa para rematar, non sei, aproveito unha frase da presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, que tamén, falando da recuperación económica tras a pandemia, creo que decía que utilizar solo a mitade da población, a mitade das ideas ou a mitade da enerxía non é suficiente. E para eso estamos aquí, a outra mitade. Gracias. Bueno, moitas gracias, Ana. Deu paso agora a Marta Macho. Hola, buenos días a todas. Bueno, yo también estoy muy agradecida y muy orgullosa de formar parte de este grupo. Tampoco me considero sabia y aquí a todas nos ha salido a relucir el síndrome de la impostora súper rápido, ¿eh? Y eso que estamos en un ambiente como muy amigable, pero a todas nos ha salido. Pero es cierto que no me siento sabia, pero a las demás sí que os considero, ¿eh? Eso, ojo. Bueno, creo que es muy valiente por parte de la cátedra el plantear este proyecto, porque creo que es rompedor y es valiente. Estamos en un momento en el que
aparentemente las cosas están cambiando, pero estamos muy estancadas. Y además hay muchas personas muy preocupadas por lo que podemos hacer las mujeres, ¿no? Por esos sitios que podemos conquistar, y muy preocupadas por enfrentar a los distintos feminismos que en realidad yo creo que no están enfrentados, ¿no? Pero están intentando hacerlo. Y creo que es muy valiente también, y por eso me gusta mucho este proyecto, aparte de las compañeras de camino, el no intentar adaptarse a nada. Yo no me quiero adaptar, ya soy muy mayor para adaptarme. No, de más joven igual me costaba menos, pero creo que de verdad es el momento del cambio, y creo que seguramente en estas conversaciones que vamos a tener, espero que intensas y enriquecedoras, encontraremos la manera de transformar de verdad, porque ya es hora de que esto de verdad se transforme. Nada, muchísimas gracias. Bueno, muchas gracias, Marta. Le damos la voz ahora a Daune de Vir. Hola, buen día a todo el mundo. Eu, como as miñas compañeiras, estou moi... Sinto-me moi honrada, estou moi orgullosa das compañeiras que teño, sinto-me moi honrada de que se me teña dado esta oportunidade para tratar de contribuir basicamente a mellorar a nosa sociedade. Eu teño en particular varios puntos que me preocupan, e hoxe quería destacar algúns que xa se tocaran, como por exemplo o tema do analfabetismo no pasado. Eu creo que estáse a redefinir o que é o que pode chegar a ser o analfabetismo nun futuro, pode consistir en non saber programar, por exemplo, e as mulleres que están sendo desincentivadas a estudar carreras de ciencias e de tecnoloxía poden pasar a seren de novo analfabetas como foron no pasado, porque non se lles están dando as oportunidades. Non só iso, senón como dicía, estáse a desincentivar. Isto tamén é outro problema, porque cando unha non está nas carreiras de ciencias, tecnoloxía, xa entro, por exemplo, no ámbito dos videoxogos, que é un dos meus eidos nos que teño eu máis experiencia. Os videoxogos están pasando a seren considerados como o culmen da cultura, por riba da música, por riba do cinema, según atende o consumo que se vai incrementando. Eu creo que no futuro, cando se estude a nosa época, a cima cultural o cumio cultural vai ser considerar os videoxogos. A mágoa é que as mulleres non teñen moita... Somos unha minoría nos videoxogos, polo tanto, isto implica que somos unha minoría na parte cultural, o sostén cultural da civilización, non estamos participando. Así que eu vexo un futuro agora mesmo un pouco negro. Vamos cara a seren consideradas analfabetas, e vamos cara a unha vez máis non poder contribuir na parte da cultura que vai ser visible no futuro. Eu creo que agora, cando temos que facer algo para cambiar ese rumbo que agora estamos tomando. Eu creo que esta iniciativa deste comité é boísima, e vai axudar a volvernos encamiñar no bo camiño. Con isto xa remato por hoxe, pero seguiremos máis adiante con estes temas. Vale, gracias, Daune. Doulle a palabra a María José Malmierca. Hola, buenos días a todas, a todos. De novo agradecer, como as miñas compañeiras, a oportunidade, auténtica ledicia estar con vos aquí. Insistir en cousas que xa están comentadas por as miñas compañeiras antes, ¿no? Nos, dende o CESGA, dende o Centro de Supercomputación, levamos tamén pues, bastantes anos sensibilizados coa falla de profesionais. Eso primeiro foi o que nos chamou a atención, de que moi poucas compañeiras estábamos ali traballando e realmente non parecía que mellorara a cousa, ¿no? De eso levounos pues, a traballar a nivel europeo no meu ámbito, que é o de e-learning, pues, educación e tecnologías, e dende entón estamos pues, vindo as posibilidades, ¿no? de traballar
coas máis pequenas, no seu contexto escolar, quere decir, pues, no ámbito no que están traballando nenas e nenos xuntos, tamén cas mestras e mestres que teñen, vendo que efectivamente non é nada doado, o sea, levamos un montón de anos, non é nada doado o tema porque non só é empoderamento, tamén, efectivamente, como alguna de vos xa resaltou, algo hai que non fai atractivo as carreiras tecnolóxicas a moitas rapazas, rapaces, efectivamente, non só rapazas, pero rapazas en moitísimo máis número, parece que sempre buscamos os problemas fora, que evidentemente parte do problema está aí, non? Pero algo temos que cambiar para que a xente veña ao mundo da tecnoloxía. Eu penso que tamén hai un gran descoñecemento do que supón o mundo da tecnoloxía, que cada vez se abre máis. Pensan que sempre, bueno, os estereotipos non xogan nada a favor, non só na parte personal, sino tamén os estereotipos da tecnoloxía, de estar pegada a unha pantalla, non axudan nada. Parece que hai moi pouco acomodo, non, entre o que pode motivar a certa edade eleccións profesionais e de estudos, tamén como se ve unha, o mellor, dentro de 10 anos, é o que está ofrecendo as carreiras tecnolóxicas ou o ámbito tamén de laboral tecnolóxico, non? Que moitas veces a visión que temos é bastante sesgada, aínda que evidentemente pois hai moitísimo que mellorar. Pero penso que hai todavía moitas posibilidades para traballar, e tamén de traballar no ámbito de materiais educativos para ofrecer ao profesorado propostas claras e axuda real, non só directivas, non? Para que poida ir cambiando a cousa e abrir máis os ollos, non, desas máis pequenas, que penso que poden axudar a mellorar o futuro, pues, de traballo, de investigación, de deseño do mundo digital máis igualitario, máis con outras prioridades como nos gustaríanos. E nada máis, moitas gracias. Vale, moitas gracias, María José. Damos ya por último a palabra a Amparo Alonso, porque Purificación Maior finalmente non pudo conectarse. Amparo, cando queras. Bueno, bo día a todas. Gracias á Universidade, á Diputación, por esta iniciativa. É para min un luxo ter estas compañeiras coas que espero aprender moitísimo. A maioría das reflexións as comparto, por suposto, con todas as miñas compañeiras. Xa todas dixemos que a sociedade en xeral adoita pensar nos avances tecnolóxicos como cambios nos instrumentos que manexamos, como algo inocuo dende o punto de vista de xénero. Pero non hai nada máis lonxe da realidade, porque a tecnoloxía, a inteligencia artificial en concreto, que é a miña especialización, é a que máis está a influir no tránsito a esa sociedade punto cero, esa sociedade da que todo mundo fala, superinteligente, dese futuro que xa empezou agora. Pero isto non é un cambio solo de instrumentos, é un cambio social para o que as normas vanse construindo a medida que o cambio progresa. En ese cambio, como xa dixeron outras compañeiras antes, as mulleres nos estamos quedando atrás. Somos moi poucas nos estudos en STEM, moitas menos nos grados tecnolóxicos, cun escasísimo 12% de media nas enxeñerías informáticas do noso país, que cando empezaron nos anos 80 sobrepasábamos o 35%. Que pasa no traballo? Tamén o dixo outra compañeira, no sector TIC o 70% dos traballadores en España son homes. Solamente un 2% dos CEOs, os directoras executivas, son mulleres nas startups en España e ningunha delas toma as decisións tecnolóxicas. Non temos CTOs mulleres. E se non estamos aí, outros tomarán as decisións por nós. En canto aos algoritmos, moitas situacións presentan nesgos de xénero. Por qué? Porque eses algoritmos se basan en datos do mundo real, un mundo que está nesgado. Pensemos nos traductores automáticos, nos videoxogos que mencionou unha compañeira antes, ou nos sumisos e serviciais asistentes persoales con voz de muller. Necesitamos algoritmos feministas e necesitamos atraer o talento feminino ao sector, ou como alguén dixo xa, atraer o sector o talento femenino, que somos o 50% da sociedade e tense que notar en todos os sectores. Gracias. Bueno, moitísimas gracias, Amparo. Faltábanos Susana. Estamos un pouco fora de tempo, non sei se queres facer unha intervención breve.
Muy, muy brevemente, bueno, primero agradecer la oportunidad y la invitación a formar parte de este comité con compañeras tan, tan ilustres. Me uno a lo que ya habéis mencionado muchas y resaltar que este momento implica unas oportunidades importantes, pero también riesgos. El riesgo de replicar las estructuras de desigualdad en la sociedad digital que ya tenemos en la sociedad analógica. Y hemos visto que la pandemia ha puesto en evidencia estas importantes desigualdades de género, también la importancia de la falta de pensamiento crítico, el escepticismo o la falta de confianza en ciencia y en tecnología. Y me parece que es importante tener presente estas dificultades que se van a trasladar a la sociedad digital y que ya se han trasladado, que ya se están evidenciando estas desigualdades, al mismo tiempo que ver que, por otro lado, esta sociedad digital y también pues a través de la pandemia, a través de las oportunidades que tenemos de contactar, de crear redes, como en este momento yo ahora mismo estoy comunicándome con vosotras desde Estados Unidos, y existen pues menos barreras espaciales que las que podíamos tener en otros sentidos, y creo que esta falta de barreras espaciales en este sentido la podemos aprovechar pues también para tratar de derrumbar otras barreras, fomentar pensamiento crítico. El alcanzar a las nuevas generaciones, los estudios han demostrado, por ejemplo, en niñas que en unas edades tempranas no existe falta de confianza en sí mismas, en ciencia, en tecnología, pero llegados los 8, 9, 10 años ya existe, ya se interioriza esta falta de confianza, el pensar que ya son menos que los niños que la rodean. Entonces, como decía, tenemos oportunidades, tenemos riesgos y tenemos que aprovechar el momento. Muchas gracias. Bueno, gracias, Susana. Bueno, muchas gracias a todas. Bueno, como estamos ya un poco fuera de tiempo, ya vamos a rematar o acto, dando ya palabra a presidenta de la Diputación en primer lugar, o reitor en primer lugar, porque ten prisa, que se lle sola pa xenda, y por último a Carmela. Gracias. Bueno, reitor, cando queiras. Se non che importa, Carmela, falo el primeiro, ¿no? Primeiro quería decir que o meu fin teño que decir algo, aínda que o mellor sería que calara, ¿no? O que teño que decir é que alégrame moitísimo que esteades todas aquí participando, partillando o vosso coñecemento, eu estou seguro de que van a sair cousas moi boas que nos clarexen cal é o camiño que temos que seguir, un camiño que sigue a ser moi longo, está moi longe todavía do que esperamos. A igualdade real non existe no mundo, non existe nin siquiera na universidade, sendo, desde logo, pois unha institución máis igualitaria que o conxunto da sociedade. Pero todavía queda moito que facer, non? Sorpréndeme que algunhas de vos digades que non sodes sabias, porque si o sodes. E como eu sei que non o sou, sei que non o son e non teño moito que aportar, porque a miña cabeza non dá para máis, pois sí que quero dicir que, parafraseando a David, que este é un dos meus autores favoritos, pois cando non se pode, non se ten nada especial que dicir, o mellor é calar. Por eso saltome un pouco co agradecemento para todos, para a Carmela, para a Águeda, para toda a Unidade de Igualdade, para todas as que conformades este Comité de Sabias. Con ese agradecemento simplemente deixo que sexa a Carmela, que sí que ten moitas máis cousas que decir que a min, a que peche o acto. Moitas grazas a todas. Moitas grazas, reitor. Carmela, cando queras. Moi breve, porque o que tiñamos que decir neste inicio de posta en marcha do Comité de Sabias, pois xa o dixeron máis que sin. Que tamén algo ten a moneda, sempre ten dúas caras, ¿no? Eu creo
que ellos a veces son demasiado poco humildes, presumen demasiadas veces lo poco que saben, e nos, pois, normalmente non presumimos do moito que sabemos. Seguro que na metade están o equilibrio, pero sen dúbida estas mulleres son sabias. Son sabias tanto por todo o que é a súa actividade profesional, como tamén polo seu coñecemento sobre o feminismo, a igualdade e todo o que teñen aportado, non, para mellorar o mundo no que vivimos todas, pero tamén no que viven todos. Eu simplemente quero decir que creo que temos que ser ambiciosas, que temos que facer un enorme esforzo por visibilizar este comité de sabias, porque teña moita presencia, porque eu creo que é moi importante visibilizar as mulleres, que crean redes para falar do coñecemento e do que queren, para que sirva ese coñecemento. Comparto que é a transformación, xa non queremos adaptarnos a nada, comparto o que dixechedes moitas de vos. Creo que temos que ter ambición tamén de ocupar espacio, con orgullo, con forza, de pé en o centro. Estamos xa fartas, non, de ir creando tanto, de aportar tanto, e de non facelo con a forza de o que somos. Non só somos a metade do mundo, que claro que sí, sino que somos unha parte do mundo que ten transformado moito, que quere seguir transformando. Seguramente somos as que temos máis claro por onde ten que ir o mundo. Eu creo que tamén temos que empezar a ser así de orgullosas. Creo que de aquí deben de sair propostas potentes sobre a posición das mulleres, sobre todo o que temos que facer para que ese nova era digital sexa unha era que transforme o mundo para mellor, donde nos ocupemos a metade de todos. Por lo tanto, creo que temos que liderar o debate e as propostas, e tamén comparto algunhas das cousas que se plantexaron, de que temos que aproveitar este momento donde hai eses 4 grandes estructuras que van a poder ser financiadas, que nomeou Ana de Jesús do Plan España Puede, tamén para ter visibilidade, para poder acadar financiación para as nosas propostas. E creo que ademais temos que intentar tamén chegar a outras administracións, tanto locais como autonómica, como estatal, para que todo aquilo que vayamos poniendo enriba da mesa, que vayamos proponiendo, se convierta en accións dende a política, que é o instrumento para que temos para cambiar o mundo. E aí temos que ser reivindicativas, ter unha posición moi clara. Eu creo que este comité de sabias pode ser un grande instrumento para que aquilo que levades tanto tempo plantexando, ideando e propoñendo, se convirta en iniciativas reais que poidan ser analizables. É unha honra poder decir que a Deputación de Pontevedra forma parte da Cátedra .4.0. Eu tamén coincido con Edita Lorenzo que o voluntarismo é algo que ao longo de a historia nos ten caracterizado, pero que é absolutamente insusto que non, que estas cousas non teñen que ir polo voluntarismo, sino que teñen que ter financiación, teñen que ter apoio, teñen que ter visibilidade. As mulleres que aportan tamén teñen que ser recompensadas. Eu tamén eso coincido, así que tamén será algo do que teremos que debatir para buscar como poder facer frente a eso. De verdad, eu síntome moi honrada de esta idea que naceu de Águeda, porque a mí tamén me gusta poñerlle nome a quen ten as ideas, e que a Deputación de Pontevedra o que fai é apoiala, porque tamén creo que as administracións teñen que transformarse e cambiar, e solamente se transformarán e se cambiarán se teñen capacidade para escoitar a sociedade do coñecemento, a sociedade do coñecemento con nome de muller, porque a intelixencia está en vos
tenemos que usar nuevo sentido de la palabra para que tomar en las administraciones decisiones inteligentes. Miles de gracias, Águeda, y miles de gracias a todas vos que sodes sabias. Oh, muchísimas gracias, presidenta. Muchísimas gracias, reitor. A todas las expertas, a sabias. Seguiremos trabajando, estaremos en contacto para el próximo encuentro. Gracias también a Luis desde Ubio Televisión, a Cable Inglés, fundamental. Seguimos ahí. Hasta la próxima. Muchas gracias a todas. Gracias. Chao.